Para pechar unha semana na que se falou neste telenovar da xestión da auga en Chantada, non queremos esquecer varias preguntas que precisamente trasladou arredor deste asunto a voceira do Grupo Municipal do PSOE, Raquel López. Foi xa no pleno de setembro. O primeiro deles era o tema do río Enviande e é que se recibiu unha comunicación, polo menos a quen nos presentamos alegacións naquel intre para abrir un trámite de audiencia. No caso do Partido Socialista, esa comunicación chegou fora de prazo por mala consignación na dirección. O que nos queríamos saber era se o Concello, neste novo trámite, volver a presentar alegacións. Pois o Concello non moveu ningún dedo e todo apunta que, desgraciadamente, eses verquidos procedentes dunha empresa do Concello de Taboada vayan a desembocar e ocasionar os trastornos nun dos nosos ríos de Chantada sen que o Concello teña feito ningún tipo de forza ao respecto. Outro tema da auga moi sensible é o de que, supoño que lembraredes que hai uns meses, dende o Partido Socialista, levamos unha moción na que pedíamos que aquelas empresas que non cumpran o protocolo para facer verquidos ao alcantarillado poidan ser responsables dese verquido, no caso de que o Concello sexa sancionado. Aquela moción foi aprobada por unanimidade, incluso INTA fora o grupo que apostillara esa parte regulamentaria, pero os meses pasaron e o regulamento segue sen facer e sen moverse un dedo. Por outra banda, tamén se referiron á quenda de rogos e preguntas a outras cuestións máis directamente relacionadas coa rede de abastecemento e saneamento. Tamén preguntamos se se levaba a cabo a limpeza dos sumideiros, a que está obrigada, segundo o pliego de contratación, a empresa Viacua, porque algún dos días deste verán vimos, ocasionado por tormentas, inundacións importantes na nosa vila, que acontecen lóxicamente polo que supón unha tormenta, pero si queremos saber se esa limpeza dos sumidoiros está feita como debe estar ou non, porque se non é así aínda agravaría máis a situación que supón unha tromba de auga. Tamén nos interesamos pola limpeza do río, o paso polo mercado gandeiro, e é que foron moitos veciños os que falaron con nós, dicíndonos que había moitos papeles, aparte do que son as ervas e a maleza, que había papeles, que había material hixiénico tirado no río. Pois esta pregunta o alcalde non quixo respostar, dixo que respondería no próximo pleno.